O Valiño traballa no novo proxecto logo de descender da primeira futgal. Os crucenses renovanse con nova directiva, equipo técnico e diferentes xogadores para buscar o regreso á primeira futgal. A pasada campaña 2025-2026 foi complicada para o Valiño. O conxunto de Cabo de Cruz non conseguiu saír da zona baixa da táboa na primeira futgal, polo que confirmou o seu descenso de categoría. Depois de 3 temporadas nesta liga, tocou despedirse a diferentes niveis. Hai nova directiva e novo corpo técnico que están a formar un equipo para buscar un novo ascenso. Robert Piñeiro preside agora o club acompañado de David Quintáns, Roberto Cornado, Ángel Torrado e Vicente Martínez, que conforman a nova xunta directiva. E o mundo do equipo como adestrador estará Óscar Rozas, que dirixirá o Valiño nesta 26-27. Hai xogadores que seguirán vencellados ao club a pesar da perda de categoría. Ozores, Izán e Cafú vestirán de verde unha campaña máis. Tamén continúan defendendo os intereses do Valiño Cali, Gabino e Adri. Costas amplía a súa relación con o conxunto crucense, ao igual que Álex. Haberá tamén caras novas. Nando incorporase á disciplina crucense procedente do Boiro Xuvenil. Do mesmo equipo chegan Guille Ángel e Charroi, que achegarán frescura, traballo e calidade ao equipo. Súmase ao proxecto o venezolano Michel para reforzar o ataque co seu desborde e profundidade. Cristian regresa que fora a súa casa para fortalecer a liña defensiva e tamén o fai Anxo Queiro. Mentres que Mateo chega para estrearse como señor sendo un mediocentro con proxección ofensiva e boa visión de xogo. A portería terá dúas caras novas con incorporación de Iván Laíño e de Alberto. E para apuntalar a defensa, únese ao proxecto Gonzalo.